Faltan escasas horas para que chegue Papá Noel e vaino facer como manda a tradición co seu saco ateigado de agasallos. Nas cartas dos pequenos, como sempre, de todo un pouco. Entre o máis demandado neste Nadal, os Blei Blei e os Belis. Son uns monequiños que, teñen un corazón, interactúan, son pequeniños e son como se fosen uns bebés prematuros. E os Blei Blei son as típicas peonzas, pero modernas. Porque o xoguete tradicional segue a ter moito peso entre a rapazada, iso si modernizado e adaptado aos novos tempos. Tamén vai mudando a bella distinción de xoguetes por sexos. Por sorte, cada vez é máis habitual que un neno xogue cunha boneca e que unha nena pida un balón de fútbol. Os nenos agora empezan a pedir cousas de nenas, que teñen todo o dereito do mundo. Por exemplo, aos nenos agora gustanlle tamén os Belis, por exemplo, ou Silvanias, que tamén os temos e encantanlle xogar con esas casiñas. E as nenas tamén poden xogar perfectamente cos Blei Blei, e veñen de feito nenas a buscar peonzas para xogar cos nenos. Na xoguetería tanto Papá Noel como os Reis Magos son vos clientes cunhas vendas equilibradas entre ambas citas. Con todo, a nosa tradición segue a ter un peso destacado por riba das importadas. En Reyes sempre se vende moito máis, pero hai unha balanza que xa empezamos a estar aí igualaos, porque a xente quere disfrutar máis en Papá Noel, que ten máis tempo, máis marxen os nenos para disfrutar dos xoguetes. Entonces solen regalar un poquinho máis en Papá Noel e despois en Reyes igual o xoguete máis principal, o que máis piden, deixalo para os Reyes Magos para que lle faga ilusión. A campaña do Nadal é a máis importante no sector. Durante estas festas as xogueterías fan o seu particular agosto, e iso a pesar dunha ameaza cada vez máis forte, as vendas a través da internet. Temos moita competencia con internet, as páxinas online, sí, pero temos confianza nos nosos clientes para que veñan a comprar ao pequeno comercio, que nos axuden. No sector apuntan que para manter o seu volume de clientes o segredo é mimalos cun trato directo e personalizado, algo que a internet non pode facer.